Epa! Hola, hola, que tal, señoras e señores? Como estades? Benvidos ao A Voltas co Prato. Estamos unha tarde máis aquí cociñando na televisión de Galicia. Sabedes que nos encanta cociñar neste programa, Non andamos con historias aquí mola, facemos receitas chulas, maravillosas, disfrutamos. E ademais, podesnos seguir no noso Instagram, @voltascoprato. Por qué? Porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E ollo, porque temos un sorteo activo no que regalamos un libro. Mira que libro tan bonito, Do A Voltas co Prato. Pois que tens que facer? Compartir, darlle amor, espallar, sí, no noso Instagram. Podedes levar o libro que diremos o resultado próximo lunes. Así que, moi atentos e atentas. E agora sí, imos chamar aos cociñeros do Voltas co Prato. Pido un fortísimo aplauso para Xulio Mato, Lucía Vázquez. Aplauso para eles. Mira que xente boa, Xente boa. Paca, paca. Ollo, porque hoxe temos aquí a unha persoa que ven por primeira vez ao plató. Lucía, que che parece o noso novo plató? Buah, está guapísimo. Está guapísimo, verdad? Sí, está... Xa nos botaron a bronca. Xa nos botaron a bronca. Que fixeches? Porque resulta que o primeiro día chegamos aquí, liamos a parda, manchamos o chan, e entón agora, pois, temos que ter moito tino. Sí. Eu non fui. Non, ti non podes estar, eres seguro, seguro. De feito foi Begoña. Foi Begoña. Foi Begoña. Bueno, como estás? Porque aquí Xulio está moi a tope, Que me dis? Sí. Xa está enrachado? Onde volveu Ollo gañar. comigo. Xa está enrachado, non vais empezar? Está enrachado. Bueno, a ver que podemos facer. Traes ganas, traes... Traio. Sí. Home, despois de un mes de descanso, É verdad, Joder, ves fresca. Teño fresca. Ves fresca. Bueno, pois aquí está Lucía Vázquez con nós e, por desgracia, unha tarde máis temos que ter aquí a Xulio Mato. Jules, que tal, como estás? Pois aquí. Mira, tes un... Que? Un fío na Un cara. fío, Ai, Dios mío. que son, Como estás? Son sobrinho de xastre, sempre teño fíos. Sobriño de xastre. Bueno, como estás? Moi ben, enrachado. Enrachado. Sí, e con este maravilloso libro que vamos sortear. Mire, Por certo, temos unha acuse de recibo, María Parga de Outeiro de Rei, que fai 101 anos. Fixo o sábado. 101 anos, e sei que este programa é o único que ve. Así que, María, De todas as cadeas. de todas as cadeas. María, un bico, parabéns por os 101 anos. Maravilla! María Parga, que nos ve desde Outeiro de Rei. E precisamente, fixadevos como son as cousas, de Outeiro de Rei é a nosa convidada de hoxe. Así que a ver que nos trae Beatriz de Outeiro de Rei. Ola, chámome Beatriz, son do Outeiro del Rei. Gústame moito a cociña, sobre todo a tortilla de patacas é unha das miñas especialidades. Solo a facer con patacas, ovos, moita cebola e allo. E despois a outra tamén é con verduras. Bótolle zanahoria, calabacín e puerro. Espero que os gusten estas ideas. A ver se estas cociñeiras me dan outras receitas tan boas. Mando bicos a meus netiños. Chao. Mira. la cojo, la muerdo, La tiro. ¿Cómo es? La cojo, la muerdo y la tiro. Di o título do programa que quen foi a Sevilla perdeu esta tortilla, que é o que imos facer hoxe no programa. Por eso poñemos así unha pouco sevillana, non? Jules, a tortilla podese facer en Sevilla, en Castro Caldelas e en Silleda. Como vai ser a sempre túa? está boa. E sempre está boa. Como vai ser a túa? Hai que facera moi mal para A que ver, non saga ben. recordemos que ti un día aquí... No, para que non sepa ben, digo. Vale, un día aquí liache. Tortilla desestruturada con todas as cousas que lle gustan a Beatriz na tortilla. Teño as verduras, teño chorizo, teño xamón, que non dixo ela, pero seguro que lle gusta tamén. Teño ovos, teño patacas, teño queixo, teño de todo. Así que isto está ben, pero... Desestruturada. Sí, desestruturada. o Vamos nome- a romper a estrutura. O nome é o problema. Vamos a romper a estrutura. No, sí, moi ben. Pero a venta é mala, sabes? Ti chegas ali a un restaurante e dis tortilla estruturada e sácate de aí. Pois Adrià forrouse. Bueno, pero non somos Adrián. Xa, pero, Non somos Adrián. pero, por certo, xa me dixeron varios nenos que non lle gusta que lle facedes pasear. Así que atentos ao programa, Tortilla estruturada. Tortilla desestruturada. Acaba pau hoxe. Ah, é Vai ser unha certo. noite moi larga para moitos futuros universitarios. Bueno, acaba pau, non, supoño xa rematarán. Non estarán ás 8 e pico da tarde. No, digo, claro. acabou hoxe. Acabou hoxe. Acabou hoxe. Bueno, que vaya moi ben, que teñades moita sorte, moita máis que tiven eu no writing de inglés, por favor.
Non vos precipitedes como fixo Cañota. Sí, non encerquedes todo a correr. Non me fagas caso a min como fixo Cañota. Exactamente. E que vaya moi ben e que estudiedes o que queredes, que ao final é o que importa. Xulio Mata vai facer unha tortilla estruturada e a nosa Lucía, recén chegada aterrada neste plató. Eu vou facer unha tortilla, espero que estruturada. Moi ben, Pero moi eso hasta ben. que se dá a volta nunca se sabe. Bueno. E imoslle meter dentro pesto, vai ser de cor verde. Imoslle Green omelette, Cañota. Sí, con todo. Imoslle poñer pistachos e alfábega. Que te parece? Un poquinho de allo? Home, non sei que opinarán Betanzos, en Laro, sobre facer unha tortilla verde. Bueno, da amarilla han de estar fartos de vela. Eso é verdad, pero é que lles gusta, non? E despois imos acabar cunha burrata. Non digo nada máis. Señoras, señores, cociñamos tortilla, unha volta co prato, marchamos con Lucía Vázquez. Veña, vamos mala, a ver que nos trae. Tortilla de patata. Mira que é un vermú, Ajarren a súa parella, porque estamos aquí. O tempo da verbena. Xa empeza. A quen non lle gusta unha tortilla de noite? A quen non lle gusta unha tortilla fría de noite? Despois da verbena. Despois da verbena. Claro, a quen non lle gusta volver da verbena, ter unha tortilla un pouco de pan, metela no medio e comela. Andando. Andando, que feliz vas, Que contento vas para a cama. Eso é unha das cousas máis bonitas da É vida. o máis chulo que hai, Que hai bonito na vida. Este programa é Mira. a tortilla. Veña, ingredientes. Pataca. Para empezar, picamos a pataca fina, Vale. Está ben. temos a pataca, temos oviños, temos pistachos. Vale, se tens que escoller pataca de carballo, de xinzo, coristanco, vaya, cal colles? Pois mira, eu traballo moitísimo coa de xinzo. Home, que a ver, esa terra, que che vou dicir eu? Moitísimo. Que che Sí, vou é que dicir me eu? suelen mandar. É verdad que, bueno, ahora xa está mellorando o tempo da pataca, pero estivemos aí xusto estas semanas pasadas nese momento da pataca que é delicado, porque non frite ben, porque a nova aínda está moi nova e a vella está moi bella. Estáme dicindo a chef que é curioso que dixeches 6 ovos, pero 8 xemas. Sí, Por qué? porque queda máis cremosiña. Oh, cremosidade. A cremosidade. Vamos buscando cremosidade. Cremosidade nunha tortilla. Oh, que chulo, amigo. Entón, botamos a pataquiña a fritir, a Wow. pochar aí, Pero tes o lume a tope, o sea, vala a fritir ben, non? temos o lume a tope. Dourala ben. Bueno, esta hora está frío. Xa, xa. Boto en frío a propósito, porque como a quero pochada, así vai collendo temperatura pouco a pouco, e cando teñamos como nos gusta, a mí gustame tanto a tortilla coa pataca moi fritida, como a tortilla coa pataca solo pochada. Depende de se queres que se vas comer, por exemplo, de pincho, sabes, que quede máis cremosiña pero con estructura, ou se é pa casa, entón queres o ovo un pouco separado. Como sabes, está moi Hai ben, moitos estilos de Bueno, tortilla. a xente da casa que nos chame, o 881-365536, sabedes que ese é o teléfono do Voltas co Prato, onde podedes falar con nós, deixades aí a vosa mensaxe, despois chamamos e podedes concursar ou podedes pois pedir para vir ao programa, que nós sempre andamos buscando xente que veña aquí ao programa, estamos encantadísimos e encantadísimas de que veñades aquí pasar a tarde con nós, así que por favor chamade o 881-365536. Claro, esta tortilla ten unha particularidade, a de Xuli vai ser desestruturada, vai facer... E a de Lucía O mellor tamén. non vai ser, pero vai ser como a rec. O mellor tamén, pero non Vai ser sabemos verde, aínda. como as tartarugas ninja. Vai ser verde porque temos que botarlle alfábega. E a min dixéronme, sabes que non a teño aquí, me estou dando conta que me falta outro ingrediente principal, pero mellor voulle roubar un pouco a Xulio. Pero sabes que Non pasa? botes todo o queixo, que che vou coller No, pouco. No, Eso fai que falta, que che falta? Alfábega, Pero para iso, queridísima, temos o noso carromático. carromático. Imos ao carromático con Lucía. Sí, aquí estamos, no carromático do Voltas Pois co aquí a Prato. temos. A ver, calquer... Mira, hai tamén por aquí, Dixo onte Begoña que había que ter tino de non esquilmar moito a mesma planta, É sempre. verdad, e cal colleu Sí, ela? había que ter... Non me Bueno, acordo. están moi lucidas, Non me acordo. Están moi lucidas aínda. A ver, voulle coller así. Tiquití. Wow, o carromático. Ti plantas? O carro das ervas. Ti tes Sí. unhas macetiñas No, con ahora non, estragas. pero tiña, sí que tiña. O que pasa é que, por exemplo, o perixal sale en calquera sitio, O presal sale en calquera sitio, a miga alfábega nunca se me dá. Empeza a salir e despois, enseguida me esmorece. Coller un chin máis daqui. Pero non leves toda. Non, toda non, é para facerlle caso a Begoña. Mi macho. Aí vai, xa Vamos está. quedar sin nada. Veña, Vamos vamos alá. vale con Lucía, a ver que nos conta esta muller. Pasarelle unha Algo auguiña. interesante vai traer e vai facer, o que pensades. Que están lavadas, que xa lavamos todo nós.
Somos unhas máquinas de telo preparado. Na maceta. Todo lavamos. Vamos a deixar aquí preparando. Ahora sí que me sorprendeches. Alfábega, toma Con volta, queixo. Con volta, que me fai falta. E imos con Jus. La tortilla, ay, la cumbia, la tortilla. Isto xa non é unha sevillana, é unha cumbia. Esta es la cumbia de la tortilla. Bueno, conto cho que teño aquí. Sí. Empezamos mal, porque empezamos con pataca cocida. No, a estrutura non ten. No, ninguna. Nin vai ter, Mira, no? pataca esmagada, cocida esmagada, vale? Queixo relado deste que te deseñar tú a curao. Sí. Relámolo qué rico como se está, fora pó, vale? Eso- É un poquinho de sal. A ver, Entón, que con isto vamos a consto- facer unha masa. Quero dicir que me encanta a tortilla con queixo. Sí, moi ben. Está Pois aquí a tes. sabe moito, Aquí a eh? tes. Dalle Sabe- moito sabor. Claro. Claro. Tes que ter tinos pois co sal ou como vai o conto? No, sal sí, botei un chisquiño de sal. Pero un pouco, porque se o queixo é salgado como este, Sí, non. pero isto vai ser un bocadiño, vale? Un par de bocadiños. Entón é importante que teña sabor. É curioso, Temos unha cuchara que parece unha puñada, mira. Dóblala. Vou cambiar de culler porque isto non me vai. Está desfacendo. Bueno, é unha tortilla curiosa, non? Esmagada. Mira, Mirad como ten a con isto pataca, vamos a facer parece un unhos niños, vámonos meter no forno de minutiños para que quede. para que nos faga un poquinho de cama. Vamos a meter un ovo por riba. Vámoslo meter outra vez no forno. Pero son niños de paxaro pequeno Son niños de pataca, ou de peja. queixo e un poquinho de sal. Ou de como son? De anduriña. De anduriña. Sí. Oh, anduriña. Claro, mira, ahora esto temos que é un pouco pegañenta, pero vamos a facer así. E agora mira, Son pequenos con os niños, con axuda das mans, sí, pero vamos a meter un poquinho máis. Mollamos as mans. Vale, eso che iba a decir. E agora xa nos é máis doado de traballar. Ves, estiramos así un pouco para que nos faga de cama despois. Non quero ter ningún problema con betanzos, vale? Eu quero ser pregoeiro da festa da Ti tortilla. queres ser pregoeiro de todo. De Betanzos. E logo, o da Adelaro, Ou da Velaro. que está no Concello de Silleda, sabías? É do Concello de Silleda. Claro, sí. É como é que nunca fomos dar o pregón. Home, pois porque non sei se fan pregón, pero Ou polo menos á festa, non me levaches. a festa podes ir. É o primeiro domingo de agosto. É máis ajarrado, de verdad. Non sei se conoce. A cor da carteira. Exactamente. Vamos Bueno, chamar a pues mira. nosa convidada de hoxe para que vexo que está fabricando aquí Xulio Mato os seus niños de peja. Que pase, por favor, Beatriz Douteiro de Rei. Un aplauso para ela. Hola, buenas. Hola, Beatriz. Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien. Arrímate aquí adiante. Adeu. Hola, Beatriz. Hola. A ver, eres de tortilla? Sí. Justache. Sí, pero, moito. Claro, aquí sabes que hai moito debate con isto, eh? Sí, Quer dicir, sí. hai tortilla máis callada, menos callada, cebolas, sen cebola. A ver, Aí a ti como problema. che gusta? Con cebola. Vale. Moi ben. Vale, Dúas, eres dúas, do noso equipo. dúas, vale, perfecto. En canto ao que é a callación, Bastante tamén. bastante. A ti gustache compacta. Sí. Vale, sí, xa lle estás moito, dando pistas aos moito. cociñeiros. Sí, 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 eso é unha gran axuda, claro, eh? Claro. É unha gran axuda. Pois Xulio non está despois- facendo nada compacta. Sí, sí, xa verás. Con Sí, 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 pata, sí. con Eso pata, vale. con cebola, Además, ves. con chourizo, con verdura, Vale. con todo o que deseches ti. Perfecto, perfecto. Mira, vamos a facer Sí, aquí. sí, sí. Pensei que me iba a dar tempo de É facer que- un montón de niños, pero vou facer 4. Pero nada. Bueno, vale. contalle logo como, o sea, Mira, porque esta masa moi leva tamén importante, queixo. eu cociño a pataca troceada, se a cocemos enteira e catona non nos queda tan pegañenta porque non absorbe tanta vale, auga, vale? Vale, Eu, moi ben. por correr, as prisas non son Nada, boas. No. nada. Entón, bueno, témolo así. Mira, ahora vamos a botar un chisquiño de aceite, vamos a facer Vale. ben a cama porque despois vai ir aquí o ovo e non quero que se esparrama o ovo, vale? Ten que recollelo todito. Ala, un poquinho. pasa? de Unha café. cousa distinta. Unha cousa, Cousa do outro mundo esta que está facendo Total, Xulio. desestruturada, total. desestruturada, mira. E que Ahora vamos a botar. cocichas patacas e despois... Cocémolas, Sí. machacámolas, mesturámolas Sí. con queixo. Sí. Ahora vamos a poñer aquí, vamos a botar un chisquiño de aceite por Queixo riba. deste así moi ben. curadiño, sabes? Relouno. Un nada de Relouno ben. aceite. Isto se Perfecto. temos un spray é moito mellor, vale? Sí, Ai, máis sí. cómodo. Pero bueno, como non Spray de temos, la- o que temos que ter é un pouco de pulso. Sí, O sí, spray sí. este do De aceite, lácteos. sí, o que pasa que é carismo, eses botes de Sí. aceite é mellor No. comprar o No. spray e enchelo de aceite da Porque non é botella grande. carísimo, non é carísimo, porque o que é un pulverizador. Un Moi pulverizador. pouquiño aceite. No, Sí, pero non moi digo pouco. iso, digo o que compras, ábrelle aí, ábrelle ti o forno. O que mira, compras perfecto. é carísimo, o que compras xa, sabes? Sí, en, en ese sí. bote. Mira, forno, Espera, cuidado, que así non se ve. Cento. Aí, Perfecto. perfecto. 190, Moi ben. 200 graus, dependendo do forno. Sí. Vamos a deixar aí 10 minutiños. Vente por aquí, Beatriz. Vale, moi ben. 10 minutiños. Ahora, E mentres, vamos a empezar ca verdura. vale. Ai, que che vai facer tamén hai unha verdurinha. Mira, gusta o pemento? Moito, Na tortilla, a mí moito. tamén. A min Vamos a meter. verdura toda. Mira, vamos a meter 3 pementos, Vale. media cabaciña, ben. 2 cebolas, moi ben. Allo. e 2 ou 3 dentes de allo, como son cativos, vamos a meter máis, vale? Wow. O sea, é
casi, ahora mismo parece vegana, casi vegetariana. Vegetariana. No, parece, hasta agora é vegetariana. É No, hasta ahora é vegana. Pero Vegana. vai, no, si ata agora é vegana, vai Vamos- pasar a ser vegetariana e en vamos a última hacer- instancia... Vamos a convertir en outra cousa en tempo real. Anda. Vale, pareceme ben, Una pareceme cosa ben. rara. Pareceme ben, é o que ten, Sí, sí. A cociña en tempo real. Bueno, esta é a idea de Xulio, que che Sí, parece? sí, muy ben. Ben, Muy ben, muy xa ben. verás que rico e que aparente queda, Muy ben. Pois- Gústame. A pinta, gústame. Beatriz, temos Sí. que marchar con Lucía. Vale. Veña, vámonos. Venga. Hola, hola. ¿qué tal? Aquí, arrímate adiante, arrímate adiante. Bien, bien. Mira, eu estou fritindo a pataca como Ben, toda a vida. vale, O sea, vale. casi a temos. Ben. Pero tampouco vamos a esperar desta que se frita moito, frita moito. moito. Solo que este ben É solo feitiña pataca, na e máis. blandiña, solo pataca na máis. Na máis. Vale. Ainda lle queda un chisquiño, pero moi Moi ben, chisquiño. moi ben. E despois, dentro da tortilla, Sí. voulle meter un pesto de Que pistacho. tal te levas? Ben, o Moi pesto. A mí gustame sí, moito, sí, Moito. É que de verdura... Entón, isto é así un revixido de queixo parmesano que moi amablemente me cedeu Julio Ah, porque eu esquecei de collilo. Bom, meu Ben, azul. ben. Non é parmesano, aí do... Non é parmesano, é É queixo da así, rúa así. curada, amiga? Bueno, queixo da Cuidado. flor, mellor aínda. Cuidado, mellor, claro, moito mellor. Parmesán galego. Onde vai parar? Alfábega, un alliño Ben. e o pistacho e aceite de oliva. E ahora a moi triturar. ben. E agora a triturar. Moi ben. Ui, E con sorte quedará está la verde. cosa- Sí, sí. Wow. Eso está Increíble. que te derretes aí, Beatriz. Derretes aí Ahora dentro. vou ter un problema, Oh. Ahora vou ter un problema. Mira que verde, mira que grande. verde está. Sí. Ai. El pesto é riquísimo. Que verde se pon iso, Texturiña. Vamos a velo, vamos a velo. Eu penso que xa o temos. Buah, que maravilla. E Ten dili- cuidado cas patacas, Sí, xa vamos a ir. Esa é a Por si máxia, a clave acaso. do éxito, non? Sí. Isto espero El que pesto. sexa. E os ovos, claro. Non vou botar os ovos completos, vou botar Vale. parte de ovos completos e parte solo de xemas, para que intentar que quede máis cremosiño. Vale. O sea que 4... Claro, botaches 4 xemas. E agora Catro vamos a xemas, botar botaches. 4 xemas. Vale. E agora os ovos, que son E agora vamos a botar- 6 máis, non? Sí, para esa pataquiña, imos ir probando, Que non pasa nada tampouco Sí, por ir engadindo sí. despois. Vai haber moita cremosidade aí, Vai ser As moi claras que non cremoso. usamos, un merengue, un postre, un Sí, non se tiran. E el pesto que lleva aceite, botaxe aceite. aceite de tamén. oliva virgen extra. Extra, vale. Botolle aceite, alfábega, Sí. botaches pistachos, E el Batemos. queso. botaches un pouco do queixo relado, non? Exactamente, Moi un ben, poquinho moi do ben. queixo relado, un alliño. Pois temos dúas propostas espectaculares, Beatriz. Xa sabes Sí, que neste lo vou programa... llevar complicado, Claro, pero terme que dicir si algunha che gusta máis para levar para o maravilloso Outeiro outeiro. de rei, a ver. Vamos a ver, a probar. De momento non te molles. Non te tires nin ao pesto, nin á desestruturación de Xulio. As súas gustan moito, así que... Dixo así baixiño, a súa Claro, gusta sin de probar... É un Pero sin probar. compromiso. Aí vai. Bueno, voute mandar... Aquel con pesto nunca probei, nunca, Eu nunca, tampouco. nunca. Esa sí, esa con verduras sí. Home, xa, con verduras. Claro, No, é verdade, certo, Pero certo. así no. Pois vouche pedir que vayas á zona de sufridores, que te sentes Vale. ali despois Moi chamándote, ben, vale? moi ben, Un aplauso vale. para Beatriz, de Outeiro de Rei, que está con nós na Volta a Escobrar da Televisión de Galicia. Bueno, tortilla desestruturada, tortilla con pesto, cuñados do mundo, xente de Carcacía, de Betanzos, de verdade, non nos lo teñades en conta, somos boa xente, isto é así. As clásicas sabemos facelas, con o seu cebola, chourizo, recheas ou guisadas, e que ben nos quedan, pero este humilde programa quere honrar o seu nome, e por iso hoxe probamos elaboracións algo diferentes, pero ollo, que non somos os primeiros en facelo, No mundo existen tortillas de plátano, preguntade no Caribe, e logo están o rosti alemán ou a fritata italiana. Sei que todas elas son tortillas. Tamén as hai con pasta por dentro, ou guisadas, e por suposto todas recheas, un universo de placeres que vos animo a explorar. Así que xa sabedes, se estades entre o 99% dos galegos que cean tortilla unha vez a semana, animádevos a facelas, así non xa sabedes que podedes seguirnos no Instagram, ver todo o que facemos e ademais entrar nun sorteo, que nos gusta moito sortear a nós, Vamos con Xulio Mato, veña. Don Juli. Tortilla de Ostras. siempre se No, isto non é broma.
Nico, estás ben? Levou un golpe. sí? Falla así á cámara, que estás ben. É que levou un golpe. Velo. Ahora estaba traballando, levou un golpe. Bueno, pues hai que andar despacio, Hai que andar. Nico. Hai que andar Claro, contigo. hai que comer máis tortilla desestruturada, Nico. É verdad. Bueno, mira, cebola, pemento... Eu isto vexo moi verde daqui a que acaba o programa, Non sei eu. Isto, Sí, sí. pero non vai ser moi verde. No, que vexo moi verde a cocción. Que non Sí. che vai dar tempo. Penso que non. A Xulio Mato Vamos a non intentar, che vai dar tempo. vamos a poner na B e vamos a estar un pouco máis atentos. Porque Oye. estas verduras en realidad poden ir pochadas, pero vámolas brasear para que queden ao dente. Sí. Voulle pedir a Jaime, o noso teclista, que cando Xulio vai a poñer despois as verduras, poña música de tensión, a ver se están ben feitas ou non. Vale, cando ti queiras, Jaime, cando el... Sí. Que máis quere, Jaime, que cachondeo? Jaime, Na verdad, Jaime. Pono, por favor, Bueno, a ver que mira. escolles, Jaime. Vamos. Cando me dejades, algo para poñer nervios. Proba aí, dalle algo. Aí está. Estarán ou non Sí, estarán feitas... É de tensión, Señoras, señores, as verduras de Xulio Mato. Xulio Mato é consciente de que o peso do sabor está sobre o seu lombo. Xulio Mato é un inconsciente. Hoxe, na televisión de Galicia, con Xulio Mato, cociñando... Mira, vamos a hacer uns crocantiños de xamón, vale? Vale, que fas co xamón? Lavalo? Mira, xa sei que vamos a meter simplemente así no fondo do forno para que non nos influya na nosa tortilla desestruturada, vale? Vale. Vamos a meter así, unha máis. Ai, que guai, Que guai, moi guai, Que guai. Veña, Hoxe, así xa nos chega. sabes que me preguntaron hoxe? Que? Vamos a meterlo no fondo. Como aguantaba aquí? Xerme, como aguantas aquí, cañotas? Pero eu pensei que mo dicían por ti. Eu pensei que mo dicían por como aguantas a Xulio, que é algo que me preguntan moito. Pero non, sabes por que mo dixeron? Por qué? Como aguantas con esos olores? Ah, claro. Como aguantas con esas ganas de que lle entra a xente de probar? Pasa a nos cando ver do gimnasio, como aguantamos? Bueno, mira, xa ha empezado a durar, vai ben a cousa, Que xa malo, máis tranquilo. Eu falando Bueno, mira, ben del... Fáltanos o chourizo só. Vale, Pero antes deso temos que sacar as patacas para meter os ovos. Veña. vamos sacar as patacas. A ver Espera, ven to xeito que... Ah, Mira, perdón. Ven aí, Vamos, Nico. Nico. Mira, Nico, Aí está. mira pa aquí, Nico. Mira, Nico, esta, mira mira pa que aí. creación. Mira que maravilla, mira que maravilla, que xa non Todas temos onde desfeitas. botar, xa non temos onde botar os ovos. Estas están desestructuradas de todo, están. Vamos, Nico, que me queimo. poden estar- Aí está. Mira, vamos a facer... Non poden un estar huequiño. máis desestruturadas. Sí, mira, vamos a facer o oco igual. Xa estamos con tonterías, cañotas. En realidad eu pensei que iban a quedar un poquinho máis douradas. De feito, igual hasta ten que probar directamente aquí a nosa Porque convidada. pensaches que iban ter unha fermosa No, por dourado está ben, dourado. por dourada. O que non teño é onde colocar o ovo, senón. Entón, enriba vai levar o ovo. Vamos a meter ahora un ovo aquí. Pero todo, E sempre vai- máis claro. Claro, isto vai po forno. Vale. Pois veña, deixamos a Jules. Meto, o sea... Vai no boto- meter boto no só vai po forno, vai no eh? meter no forno, e nós, mentras tanto, marchamos con Lucía. Vamos para. Tortilla verde, Estamos facendo unha tortilla verde con Lucía. Vamos a facer Vais a facer verde agora. Fixadevos, pesto para dentro. Wow. Isto é unha mestura típica, non da tortilla. Típico. Vale. A mestura clásica. Poderíamos poñerlle cebola, neste caso non lle pusemos. E aí está, verde. Ti ponte na idea de que acabas de facer a selectividade. Sí. Acabas de facer a selectividade. Eu ainda me lembro, te lembro? Home, se me lembro. Me ti máis que a min, que eres Da máis novo. noite xa un pouco menos, pero do último día de selectividade, mira, recordo que comín, ao rematar, comín como un animal, dos nervios. Claro, Claro, do acabar. a liberación. Xente que acabades de sair no día de hoxe de facer os últimos exames, que ademais eran os das optativas. Estes últimos, que máis puntos dan, Son non? os que mellor salen Os que máis tamén, puntos dan, claro. porque son as que máis che gustan. Exacto. Entón, colledes, pedides unha tortilla na casa, vale, que vos la fan, hoxe merecedes non facelo vos. E mañán, cando volvades de sair de festa e de celebrar a selectividade, probades esa tortilla, Pau, cañotas. bueno, pau, pero é selectividade, selectivo, todo o mundo entende. Ten que opinar, porque claro, cando, bueno, Xulio Mato facía bup, A reválida. que me di a min. Isto é reválida. Claro, fixo reválida, Xulio Mato, Claro. madre mía. Que complicado o humor, Mi má, que me di el pau.
Pau, pau. Pau, pau. Non había nin universidades, non estaban fumadas. Bueno, tampouco te pases. Estudiamos con pizarras. Non estaba fundada a Universidade de Santiago de Compostela. Vamos alá. Mira, eu sempre lle fago así a tortilla. Cando a fago deste estilo, dou Por unhas qué? voltas para deixala no punto que quero, máis ou menos a Guau. por dentro. E despois só ter que sellar, Huele sabes? moitísimo, La pesto, Que ben hule. Ti fixera algunha vez esta? A verdad que non. Guau, pois está moi chula, A verdad que non, pero teño unha amiga que ti tamén coñeces, porque regenta un dos máis divertidos e estrafalarios bares da cidade de Compostela. Correcto. Eso son divertidos estrafalarios, como non nos imos E coñecer. que hoxe vai a estar a top, gracias a eses estudiantes todos. Vais dar a volta? Atención. Aí vai. É unha fanática do pesto. Espera. E xa me pediu. Espera. 1, 2, 3. Lucía, arríscase. Oh! Aplauso para Lucía, Se a Menchu pediuche que fixeras... Diches como supeches, Claro ah, que sí, home, como non iba a ser. Menchu pediuche que fixeras unha tortilla de pesto para Ela ela. xa quere probar, é que Menchu é moi fan do pesto, moi fan. Vale. Todo que botelle pesto a ensaladilla. Pero mire, non calla tanto como a normal, parece, non? Non quede, eso polo queixo. Suele pasar cos que levan un poquinho É que de isto... queixo. Eu tamén sei de tortillas, entendedes? A verdad que Entonces, sí. Metes moitas tortillas. Moitas tortillas na Mais miña das que vida. fixeches. Mira, isto vai moi ben. O que non vai tan ben é o de Xulio Mate, porque Como non? non hai tortilla de patata. Mira. Mira que ben vai. Está pochadiña, Pocharon, Queríalo perder. Pocharon, Sí, pocharon hasta casi demais. Guau, Porque eu quero as ao dente. Vale? Sí, queres o dente, queres. O dente. Mira, aquí teño un crocantiño de chourizo que llevamos a botar por riba. Ves o chourizo picado, Que mira. fixetes? Picaches moito chourizo e botaste de aceite ou non? Botei un chisquiño de aceite porque quero fritir. Vale? Quero que quede ben claro isto. Mira. O chourizo pódeselle botar aceite, vale? Sí, Pódeselle bueno, botar aceite, sen problema ningún. depende po que queiras. Bueno, En este caso, sí, que eu quero moi frito. Mira que maravilla. Esto xa casi, magando aí uns huevos, xa temos outra tortilla desestruturada. sabes o que me parece a min especial da túa receita? Que? Que leva todo o que ten que levar un ovo de tortilla, pero por separado. Claro. E non xunchados. Desestruturada. Desestruturada de todo, moi ben. Desestruturada. Xa caso teño, Que ben. Mira, isto xa vamos a retirar de aí para que se acabe de facer o chourizo. Wow. E agora teño que sacalo do forno. Riquísimo. Vou pedir que me traen unha tabla, por favor. A ver, Gracias, Santi. apareceu unha tabla máxica. Tabla máxica. Entón agora, porque tiven que cambiar a miña idea de emplatado deste prato. Por qué? Porque non lo has sacado de aí, non? Efectivamente. Tráeme un poquinho de verde, cólleme un poquinho de perexil no carromático. No carromático. Hai tesoires ou non? Vamos a ver. O carromático con Fran Cañotas. Hola, benvidos ao carromático. Hoxe ides aprender o que é un perixel. É este, non, Xulio? A ver se non é Sí, vou liar. na P, colle unha P. Coa P, perixel. Dice desta planta que hai en calquera sitio de Galicia. Mira. Imaginades que non acerto, eu sí que acerto, son listísimo. Canto perixel queres, Xulio? Un pouquiño para picar aquí. Así ou máis? Un pouquiño, así, no, Vale. un pouco máis, home, será Un ruín. pouco máis, é o que ele me diga. Collenche un pouco seco algún, a ver se perdes. Mira, O con carromático. isto vai quedar moi ben porque vámoslo poñer. Toma. Así, co Aí se va, papeliño. perixel. Co papeliño. Mira, vámoslo traer para aquí. Mira, a base de pataca, o ovo, e ahora vamos a botar toda a fantasía que nos pideu a nosa Que convidada, chulo. vale? E acabame de Vale, queimar está co chulo. puré que está quente. Home, Bueno, mira, creo que ten metelo no forno. que nos queda aquí feo esta parte de aquí. Pues Xa vamos a estou eu aproveitar. aquí, non te Veña, preocupes. apaga xa. Le poñemos aquí un pouquiño de xamón. Vamos a poñer. Xa está, home, xa está. Apágachelo. Sí. Ahí está. Mira qué maravilla de braseo. Muy ben, Fran Cañotas. Quedou ben, Mira, Jaime. ahora vamos a poñer aquí Non ao lado. podemos Como poñer está a música de desestructurada, tensión. o que vamos a facer é ir poñendo así, alrededor. Ti estrutura a túa desestrutura que eu marcho a falar coa nosa convidada. Moi Imos con Beatriz Douteiro de Rei. Vamos para lá. Tortilla, Oye, A ver, un aplausiño, un algo, por favor. Ai, meu, ai, ó. De verdade, Beatriz. Nada. Xa tiña que ser por iniciativa propia da Verdad, xente, bueno, verdad? pero no. Un aplauso, un algo. Queres pedirte un aplauso? Bueno, Dilles vale. ti. A ver, venga, aplaudirme. Claro.
Es que... ¡Qué maravillosa! Hombre. Que tens razón. Bueno, Que vai ser isto? tes dúas tortillas moi distintas. Sí, Porque totalmente. as dúas tortillas, mira, estades vendo unha callada, como a de Lucía, despois sí. a de Xulio Mato, que son todas as partes dunha tortilla, pero sin ser unha tortilla. Claro. Estámoslos vendo aí bueno, está vendo todo o mundo na pantalla. Non sei que idea che dan. Vamos a ver, que non leve cebola dámese un pouco de tal, porque a min gustame moito a cebola. Pero bueno, había que hai que probalas. Pode ser un punto negativo? Pode. Claro. Pode non, acabas de decir vai ser. Bueno, no, a ver, teño que probalas primeiro. Xa. Claro, porque a outra tamén leva moito verde. Eso é verdade. Claro, entón nunca as provei así, nunca. Pois vai ser o teu gran Sí. día. Hoxe. Queres ir velas? Vale, de sí, preto? Bueno, sí, probar, sí, claro. hombre. Pois veña, vamos Oye, falar con vamos. Lucía. Un aplauso para Beatriz, do Outeiro de Rei. Vamos. Hola, lá. A ver, Ponte aí, aquí ao lado. Ao lado de Lucía, a ver. Hola, niño Lucía. vale, Vamos alá. veña. Un poquinho de pan torradiño. Lucía, muller, sen cebola. Sí, a ver. Unha Lucía, cebola é muller sen fundamental. cebola. A muller que pensaba que podía ganar e non lle botou cebola. A del está... Qué bueno. Pero leva pesto. A del está Sí, desestruturada, eso. tú estás desencebolada. Eso. Desencebolada. Pero, Os poñer así. eso, E agora mira, unha burrata. Oh, claro, E agora mira, eso es una... Esa é unha maravilla. Isto é unha locura, Un puntazo, hombre. Mira, mira, mira. Sí. Buen Moi día. ben, Jaime. Mira, mira, e agora, ahora que? La ensalada, buah. Agora un poquinho Moito, de moito, tomate, moito. unha rucuriña. Vale. Beatriz, fixeches un boa, moi boa, Sí, Moi sí, boa. sí, sí. Moi boa, mira pa aí, Uf, Claro, non... perfecto. Claro, non lle botou cebola, pero mira Pero que lle botou. leva burrata, Claro, que burrata. xa- Vamos a dar un super aplauso a Venga. Lucía Vázquez, creadora de grandes cousas, como a que estamos vendo hoxe aquí. Xulio Mato, a ver que nos A ver. conta. Don Bueno, Xulio Beatriz, Mato. mira para aquí Don Xulio Mato. a desestructuración que che teño. Mira, ahora vamos a poñer por riba un poquinho de chourizo. Me cacha. E sobre todo, Uf. que vamos, frente ao pesto, a grasiña do sí, chourizo. sí. Bueno, base de pataca, ovo, chourizo, chamón, Chamón, verduriñas. Claro, Leva tudo, é ou non é unha desestructuración? É unha destructuración, ten razón. Ten razón. E agora E despois o metémoslle aceitiño, a un poquinho. Este é o grasiña, que vas así probar do... ti. É bárbaro, A grasiña sempre ben. Sí. Sí. Xa verás, a xema está sin callar de todo. Dixo Beatriz, eso é bárbaro, dixo. Iso é barbarísimo. Aí o tes. Pois, Estupendo. señoras, señores, tamén lle temos que dar Estupendo. un aplauso a Sí, don Xulio sí. Mato, creador de desestructuracións. Muy ben, muy Moi ben, moi ben. E nós temos que ir probar, Y la Beatriz, vas moda, comigo? Sí, a Veña. ver. Va, por aí, A ver. por aí, por aí, Ah, por aí. por aí, Aí á vamos. esquerda, mira, estás aí no Sí, cabeceiro da a mesa, ver. posta aquí no cabeceiro, e vas ter que Entonces- probar o que A traemos ver, a hoxe ver, a aquí, ver, dúas a ver. tortillas, Oiga, Madre Para mía. Beatriz do Outeiro do Rei, Madre perdón, mía. Xulio. Oiga. Pasa, pasa. Aí vai, por aí. Que? Poñer así. Como ves a situación? Vela complicado. Complicadísima. Bueno, pois toda para ti. Veña, valle dando. Complicadísima. A Que ver, nós nada. temos que repartir Vou- cartos, nada. a ver se nos chama a Solo- xente. 881, Vale, aí está, 365536. Repartimos cartos. Home, por suposto. Apetece. Cuidado que é moi difícil, Venga. É Vamos moi alá. difícil. Vamos, Soutomayor. Marisea, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, que tal? Como estás? Moi ben, aquí. Aquí, escoit... Escoitando estas tortillas. Ai, pois mira, a nosa pregunta vai un pouco por aí. Voulle pedir aos compañeros que suban a pregunta do Voltas co Prato, vamos ver a pregunta e a ver se levas os 50 euros. Aí vai. Que ingrediente xera máis conflito cando facemos unha tortilla? Teño tres opcións. A, un cuñao. B, o chocolate. Ou C, a cebola. A cebola. Bueno, pois correcto, un aplauso, veña. 50 eurinhos, moi ben. Cuñao podía ser, O cuñao. O cuñao, claro, sabes que pasa? O cuñao pode crear conflito por culpa da cebola. Exactamente, é verdade. Un cuñao é verdade. pode desestruturar unha tortilla. É verdade, é unha vida tamén. É unha vida. Unha vida tamén. Que Bueno, non, pois, non é o meu caso, Oli. un bico grande, gracias por chamar e parabéns polos 50 euros, vale? Gracias, un Veña, biquiño a todos. hasta loguiño, chao, chao, aí está. E agora chegou o momento de verdade. Parabéns aos dous cociñeiros porque fixastes dúas tortillas moi Moi ben. chulas, inda que de Xulio chamarlle tortilla ser moi optimista. Desestruturada. Ser moi optimista. E vamos alá, Está Beatriz buena. Outeiro do Rei, despois de Uf. probar as dúas receitas, quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Lucía
Lucía? Sí. Lucía Vázquez. Muy rica, muy rica, muy rica. Non contábamos con que gañase Lucía, pero gañou Lucía. Señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade co telexornal. Vémonos mañán con máis recidas, como sempre, a esta hora, ás 8:15 na Televisión de Galicia. Chao. A mañá. Un cocinero francés quiso robar la receta, presentándola en Versalles, a doña María Antonieta.